Na India conviven moitas relixións, cultos e espiritualidades. A relixión principal é o hinduísmo, practicada por máis de 1080 millóns de persoas. É a terceira relixión máis seguida do mundo despois do cristianismo e do Islam. Ademais, hai outros cultos menos coñecidos como o animismo, que practican algúns povos como os dos chenchus, que viven nos bosques de Andhra Pradesh, onde os elementos da natureza como a auga, a lúa ou o monte cobran alma e vida. Volvamos ao hinduísmo. As persoas hinduistas cren nun universo de nacemento e destrucción continua. Oístes falar da reencarnación? É a crenza de que os seres humanos, tras a súa morte, se encarnan noutro elemento do universo. Pode ser outra persoa, un animal ou obxecto. Existen miles de divinidades no hinduísmo, pero hai tres deuses principais: Brahma, creador; Vishnu, equilibrador; e Shiva, destructor. Pero ademais, o hinduísmo venera deusas que son moi importantes como Lakshmi, a deusa da fortuna e a beleza; Durga, a deusa victoriosa do ben sobre o mal; ou Saraswati, deusa do coñecemento. Certos animais son moi respectados e valorados porque son considerados reencarnacións de deuses. Prohíbese matalos. Os máis populares son 5. Ganesha, o elefante sagrado; Hanuman, o deus mono; a vaca sagrada e o deus pastor Krishna; a cobra de Shiva; o tigre da invencible deusa Durga;